Coa do Butelo da Fonsagrada comezan as feiras gastronómicas na provincia. O vindeiro sábado día 7 e o domingo 8, como manda a tradición, na fin de semana anterior o entroido, a Fonsagrada homenaxea o Rei da Montaña. O feito de que sexa unha festa de interese turístico de Galicia, de que Forges plasme co seu sarcasmo habitual neste cartel o simbolismo do que representa a Feira do Butelo, pois creo que xa é unha grandísima porta de entrada a todo o que significa este evento que se vai celebrar durante esta fin de semana. A cita que organiza o Concello coa chega da Deputación atrae cada ano milleiros de visitantes de toda Galicia, Asturias, León e doutros puntos do país. E iso vai significar para os hoteles, para os restaurantes e para os bares un apoio, unha inyección de euros que van a valer para que outros meses que quizás non haxa este continuo vir de xente para que poidan sufragar todos os gastos. Nesta 29 edición, os 4 produtores fonsagradinos porán a venda 25.000 kilos de butelo na carpa na Praza do Concello. Son a parte máis importante, por así dicilo, se non hai butelo non ten sentido facer esta festa. Entonces, o noso agradecemento a eles por estar aí todos os anos, todos os días, producindo butelo para poder manter esta tradición. Na Feira do Butelo tamén podemos atopar artesanía canda a produtos autóctonos da montaña nun total de 60 postos. A carpa estará aberta dende as 10 ás 20 horas durante as 2 xornadas, nas que non faltarán as actuacións musicais. E o domingo, como premio ao seu labor a promoción e conservación da historia e a cultura da zona, o Museo Comarcal da Fonsagrada recibirá o Butelo de Ouro deste ano.